sacaron a un dos tres irmáns que mataron, non sei que, Araújo. Este era mecánico, bueno, Follazo Araújo, no, Follazo Araújo é a neta, non recordo os seus apellidos. Estes homes, este era axustador, mataran a tres, mataran a ese na Figueiriña, mataran a outro, bueno, un deles apareceu coa lengua cortada e metida nun peto, non? Mataran a outro en Pereiró. Pois ese día ali mataron 7, o día 15 de setembro do 36. Outro era un tal Montoto, que era remitente de peixe. Aí dícese despois que dos... ponlle nombre, vamos a ver. Carlos Fernández Santander, este historiador de Coruña, que ten unha obra moi importante sobre a guerra 1936-39, despois colle fai unha entrevista a Fraga, fai unha entrevista, bueno, a varios capitostes, ao almirante Moreno, así uns cuantos, non? Onde veu? Estou me desviando. Ponlle nome, que ese de Coruña que ponlle nome. Ponlle nome. Estabas falando dos que mataron en setembro. Sí. Sí, vamos, quero dicir que estes, cada un deles tiña unha peculiaridade distinta, que non era xa unha afinidade de decir son sindicalistas. Non, estes colleron dous médicos, o sea, como decapitar a sociedade, non? Colleron dous médicos, colleron un fillo de un potentado económicamente, como era Chegaray, colleron un remitente de peixe, que daquela, pois, os remitentes de peixe tamén, bueno, daquela creo que agora tamén, non? Siguen tendo un certo rango, e collían despois o home, o traballador da empresa. Se pillaron todo. Sí. Naquela é que Carlos Fernández Santander relata quen eran os fulanos, os paseadores. E despois, quen colle información dai Pepe Cácamo, nuns poemas que ten, nun libro de poesía que ten aqueles da ira, os poemas da ira ou algo así. Entonces, aí xa nombra toda unha serie deles, que nombra tamén este Carlos Fernández Santander, que algúns desos salen dun libro que é o que fixeron en Galicia en 1936, que o escribiran despois dos primeiros días en París, os que se largaron para lá, despois reeditaron abaixo en Argentina, e logo aquí que nos reeditou foi Nosa Terra. Nosa Terra reeditou eu falando con entonces que estaba ali o director en Nosa Terra, comentaba e dixo, isto, porque claro, está dando nombres de xente de Vigo, Canellas, isto, outro, e digo, coña, isto non vos causou? Dice, sí, tuvemos queixas duras, pero a verdade está aí afora. Ese é un dos libros que, como outro, que escribiron tamén fora Benavides, creo que de Pontareas, sobre a Marina, non? La flota la mandan os cabos, que despois quen fixo un libro, non hai moitos anos, hai poucos anos, os irmáns García Bilbao, que son daqui de Vigo, non sei se vos sona, un deles é xornalista na agencia F, que é o Xulio García Bilbao, que é o bibliotecario, me parece que é. E o outro, Pedro, un pouco máis novo, Pedro debe ter ahora 53 anos. Pedro, pois, é profesor na Universidade Juan Carlos I, bueno, que sobre o ensino, non? Estes dous homes, pois, son os que, máis outros, claro, levan os foros pola memoria de Guadalajara, traballan intensamente. O foro o foro non,
o bueno, unha asociación tamén que hai en Madrid alrededor de todo isto. Bueno, pois estes dous irmáns sacaron adiante, reeditaron ese libro, pero con outro nombre, dice La Flota Roja. Non fixeron un editorial silente. E resulta que claro, onde se mira un pouco máis claro, por que o outro puxo La Flota lamando los cabos? Porque os radios telegrafistas eran os cabos. Entón eran os que collían as primeiras noticias. E o que estaba ao frente da emisora en Madrid era un marino de aquí de cerca de Padrón de Santiago, que era republicano, consciente de tal. Entonces este home estaba dicindo, está pasando isto e tal. Entonces as grescas que hubo nos barcos, porque os barcos non puderon facerse rapidamente con un dos barcos, non recordo o nombre, a tropa tirou o mar os jefes, chipounos o mar. E vamos, os líos pois foron grandes. Por eso decía que la flota roja. La flota roja era unha frase que cando se levantaron tal, pois a flota non se manifestaba. Era cando eles decían, es que la flota é roja. É así. Parece ser que Chegaray que o que lle pegou un tiro, según teño escritado, que el lle dixo, home, pero que estaba de xeonllos e lle dixo, pero home, non me mates ti que és amigo íntimo da familia, a tua familia e a miña son, dalle a pistola a outro e non sexas ti o propio asesino. E o tipo lle pegou un tiro e despois, me parece que era no casino, pois... Sí, eso non oín, pero sí no casino, porque aí pon Tajuelo, creo que é o... Tajuelo, que despois decía no casino, que o casino entonces estaba en Príncipe, que foi despois dentro de Hijos de Vigo, algo así, e pasaran o casino por García Orbo, que decía, traigo las botas rojas de sangre, no, traigo manchadas de sangre de rojo, y me duele el dedo de tanto tirar del gatillo. Sei que, bueno, ali naquel momento ali tampouco caiu moi ben aquilo, pero claro, era tal a chulería. Pero mira, acabas de dar aquela. Hai algo que non se tocou, os investigadores, eu desde logo descubro mediante deles, porque traballan como burros, isto teñen unhas dificultades tremendas, pero hai a revista Martín Codas, que fundara Reisiño, e Reisiño foi un dos grandes pistoleros, porque xa montara un grupo de chavales que, según o libro que miramos aquí a semana pasada, un grupo de chavales falangistas que con eles aterraba todo as cercanías de Vigo. Entonces, claro, quen eran esos chavales? Pois esos chavales eran, ni máis ni menos, os que actuaron despois. Reisiño fixera ese, porque ademais tiña unha revista, non? Bueno, nesa revista, pois, declaraba ia como a política, non sei que outra cousa, pero, sin embargo, ele estaba, o que facía era traballar a prol de Carlos Sotelo, na revista. Entón eran rapaces da Acción Católica e que estaban aí metidos por este tío. Entón o meterse nesa revista e mirar ese historial, aí tiñan que dar a aparecer, queda moito por explicar, moito. Bueno, pois, se os parece, damos por concluído. Eu encantado, porque a min gusta de falar, non máis, non? Xa se me nota. Se nota, pero falar ben. Sí. E como teño boa memoria... Tes moi boa memoria. Teño boa memoria, sí. Tes unha memoria preciosa. É que cultivo, a memoria hai que cultivarla. Tamén é verdade, pero ben cultivada. Teño boa memoria, sí. A memoria hai que traballala, é como un órgano do corpo, non? Gimnasia e tal, non? Eu vou 2 días a semana ao gimnasio, non? Fago tai chi.
Entonces, bueno, despois na casa tiña unha horta na que traballo, laboro, non? Pero despois eso, escribo e tal. Entonces, cando escribo, pois non vou a consultar un libro, home, porque o que escribo non ten unha trascendencia como para tal. Entonces, escribo cousas moi diversas, non? Cada semana poño na revista un artigo. Pero claro, iso obligache a tirar de coco. A veces, pois, ir ao dicionario e tal, non? É un exercicio mental. Estás traballando a memoria. Por iso eu teño, mira, escribí un artículo sobre o embarrancamento do, non sei, hai máis dun ano, o embarrancamento do Monte Ayala, daquel transatlántico, aí nas Anchousas, en Alcabre. Sabedes onde é as Anchousas? Non, xa por digo. Entre a praia da Fonte e despois ao Cocho das Dornas, Samil, aí hai unha playa pequena que todos son gravilla, non? Espedrigada. E ali fora hai uns cons que cando o mar baixa miranse as pedras. Pois aí viu a encallar o Monte Ayala en xaneiro do 41 nunha galerna moi grande Cuba. Eu ainda non cumplira 7 anos. Pero tiño eso tan fresco na memoria que escribí un artigo e detallei como, porque eu despois meu tío levoume abaixo, mirar o barco, callou de noite, entonces tiraban bengalas por ali, non había pinos en Samil, e desde a nosa casa na garita, pois mirábase todo, non? Tiñas todo a vista, mirar aquelas luminarias, tantas luces, e todas as bengalas por ali arriba, as sirenas, e de seguinte, meu tío levoume, e fomos a mirar o carajo do barco, entonces eu mirar aquel barco blanco ali, antigo, un bote ali todo escarallado, entonces o que decía a xente, como se va aquel bote, date conta de que a estrada morría donde hoxe o Museo do Mar, morría no Matadeiro, para lá eran campos, non? Bueno, pois eu escribí iso, e resulta que a directora do centro que está levando a revista, entrou en internet e agora hai unha página web, e os vascos están pedindo a ver quen sabe cousas e tal, porque puxeron esa página web, están tratando de historiar o barco ese. Oye, solamente me trabuquei no día, o resto, ademais unha fotografía, hostia, eu cando miro ali a fotografía, o carajo do bote ali todo roto e tal, porque botárase ao mar un bote con un home, eu pensei que un home, parece ser que foron dous, non? Eu oía, o que oía ali era un home, e despois cando o sacaron dali e tal, bueno, pois entón teño escrito sobre aquel Samil que eu conocín cando era rapaz, non? Sin pinos, sin estrada, con grandes dunas, con unha flora e unha fauna distinta, con unha humedal ali onde está a Casa das Palabras, con unha lagoa ali onde está a pista de patinaje, que collía todas as aguas da garita, de todos que veñen da lado arriba. Onde é a garita? A garita, mira, a garita, o barrio da Garita, que foi onde eu nacín, donde ti sitúate ali onde está a pista de automodelos. Sí. Bueno, ali é Garita. Subes ali arriba. Pegada ao hotel. No, pegada no hotel xa é outra cousa. No hotel xa... Mismo donde está ali, donde está antes do hotel, donde está aqueles chalés que hai por ali arriba, que aínda hai toxos por ali. Sí, que están ali os coches esos de... Eso, ali é a Garita. Pois o camiño aquel sube hasta Viña Grande e tal, non? Pois como non había ningún obstáculo, non había pinos nin nada, tiñas todo a vista, non? Entonces, eu teño escritos sobre como era a flora, como era a fauna. Eu recordo uns paxaros que se chamaban lavercos, eran como merlos pero así do color de boi. Nunca máis volvín a mirar aqueles paxaros, non? Facían un niño ali debaixo dun carro, e despois, entonces, bueno, rapaces, pois baixábamos ali, unha chea de historias desas eu teño perfectamente metidas no coco. Iso que dices de lavercos, perdón. Sí, señor. Pero que facían un niño, onde facía na área, na duna ou... Telmo. Mira, que te está ali comentando ali unha cousa. No, os lavercos que Espera, que vou pai, se non estou ben. O
niño onde facía? O? O niño do Laberco, tal. Hai un niño en Laberco? Mm. Sí, coño, a ver. Donde facía? Na área da Duna? Na area, pero mismo debaixo do cardo. Do cardo da área. Claro, na area salían cardos, salían xuncos. Sí, pero ese o cardo da praia. O cardo da praia, Sí. Ali baixo da cardo da praia, ali facía o niño. Normalmente había unha pegada dun animal, por ali e tal, ali facía o niño. E de que cor era? Do color do boi, así, do color roxo, do color do boi. Curioso. Nunca máis aquela desapareceu, porque ademais ali en San Miguel, pardillos e xíngaros, había mazo por ali, con redes a pescar, Sí, por sí. aí, por aí, allá. Hai que ter en conta que, bueno, o Piñeiral aí de San Miguel foi os anos 50, supoño. Información Foi para forestar, na Casa do Coro de Beadetes, sonache? Non? A Casa do Coro. Na Casa do Coro era unha casa onde había un antigo orfeón que a partir do bueno, xa na época republicana chamábase Asociación de Vigo pola Victoria, o que había ali. E anos despois chamouse Antorcha do Porvenir. E xuntábase, bueno, tiña unha parte que era divulgación cultural e outra parte que era, bueno, medio conspiranoide, xuntábase xente de xuventudes libertarias por ali. Pero é que eso o triste... Eu seguín a moitos dos que estaban aí a pista, seguina e acumulei bastante información, pero, bueno, sigo niso. De Saturnino Barros, de Silveira, moita xente que despois unha tuvo que emigrar e outra, bueno, conseguiu escapar da... Algún participou na reunificación do sindicato antes, no 74, que foi cando empezaron a reunirse clandestinamente ali no colegio, no Mestres Goldar. Sí, sí. Os Goldar son en Castrelo. Daquela onde andaba un tal Miguel Barros, que despois foi socialista. Sí. Por ali. Non te sona, verdad? No. Bom, Miguel Barros, sí. Sí, hombre, evidentemente, pero... O sitio este... Vale, e algún libro que fale da historia de Cambeses? Sonache? Foi tamén un reducto obreiro moi potente. Tiña aquilo de... pasar por Cambeses, tiña que vivir as Cambeses. Viva Cambeses 3 veces. Sí. Vale. Bueno. Cambeses é antes de Barreiro. Sí, antes do campo de Barreiro. Ali había un barrio obreiro que foi moi combativo. Bueno, que hora temos con todo isto? Pois agora que temos son as 11 menos cuarto. As 11 menos cuarto. Queres ter algo? Xa non